Cayetano din que están indignados e plasmaron esa indignación nunha carta que lle querían entregar a vostede esta mañá. Non sei se ya pudieron entregar ou se puido manter un contacto con eles nestas últimas horas. Mire, creo que siempre que hay una convocatoria hay que mostrar o respeto hacia esa convocatoria sin ninguna duda. Por lo tanto, respeto absoluto a esa convocatoria, ainda que esa convocatoria se faga o mesmo día en que ven o presidente do Goberno de España que reduce un 5% no soldo a todos os empregados públicos. Por lo tanto, respeto a esa convocatoria. Hai distintas clases de goberno. Hai gobernos que lle baixan o soldo aos empregados públicos sin negociar e hai outros gobernos que incluso o pasado lunes tivemos unha reunión con esos sindicatos pois para trasladar opinións mutuas e informacións mutuas entre os sindicatos e o goberno da Xunta. Por lo tanto, respeto absoluto a opinión dos sindicatos e dos funcionarios que están de acordo con manifestados polos sindicatos. Por favor, quisiera saber su opinión sobre el movimiento de los indignados y al hilo de esto de los funcionarios, si ya tiene una respuesta a la carta. A ver, sobre os funcionarios, estou no Consello da Xunta, en unha reunión de goberno, e enterado de que querían trasladar unha carta ao goberno, o director xeral de Función Pública se aproximou aos funcionarios para coller esa carta e que má traslade. Creo que esa carta se entrou por registro, co cual a leeremos con moito interés, poderemos formar opinión sobre o contido e alcance da carta. Volvo a reiterar, nós xa tivemos contacto cos funcionarios o pasado luns e manifestamos que non temos previsto seguir reducindo o salario dos empregados públicos porque xa teñen unha reducción importante feita polo goberno de España e, por lo tanto, sobre as condicións retributivas dos empregados públicos non temos previsto seguir axustando, dado que o axuste do goberno central xa foi, na nosa opinión, un axuste importante. Sobre movimentos ou cuestións que atenden a distintos